Aquí pasaron máis moitas cuestións, se que pudeches explorar eso. Vale, respecto do tempo, non. Eso sí que sería o último capítulo da tese e fixen un único cuestionario que me daría a imaxe hoxe, que foi moi coincidente no tempo, sin sabelo, co traballo que comentaba de César Reis. Entonces, sí que o que ven a dicir é que hai, tamén nos di o censo de algún xeito, hai un aumento dos arrendamentos, pero ao mesmo tempo hai un casi proporcional, un chisquiño menos das sesións. Dende censo do 99, sobre todo. Isto hasta 2009, que o corrobora o propio censo, e dende o 2009 as porcentaxes do censo seguiron en aumento, tanto para arrendamentos como para cesións. De feito, hai como eu teño certa inquietude, e Ana, creo que Delmiro tamén a ten, de ver o novo censo e ver as barritas de como se distribúen, porque creo que o arrendamento se disparou, en moitas zonas se disparou, pero ao meu postulado, creo que o Delmiro non, pero o meu tamén é que as cesións van en aumento. Tamén van en aumento porque hai un dos gráficos que non teño aquí, bueno, sí que o teño, o sea, teño, pero non o teño. As sesións son un mecanismo de igual validez que o arrendamento, pero máis propensas ao abandono posterior. É dicir, que unha vez esa explotación deixe de xestionar esa parcela, independentemente do prazo no que eso sexa, vai a pasar ao abandono. Entonces creo que a cesión sí que ten aí unha puntilla que está moi vinculada con estas rexións ou zonas, isto vai ao segundo que ti comentabas, máis orientais, a zona da Fonsagrada, Ponte Nova, de Lugo cara lá, máis vinculadas con esas rexións que son como de transición. Moito máis que, por exemplo, as zonas concentradas, onde aí sí que o arrendamento é moi potente e sobre todo no norte da provincia de Lugo. Que é o que comentaba, sí, comentabas o norte da provincia de Lugo, verdad? O norte de Galicia en xeral. Sí, tamén Coruña, sí, tamén Coruña. É o que decía, o SL Gandeiro, en xeral, creo que o arrendamento é moi potente. Pero, ollo, no meu cuestionario, que sí que teño un planiño no que dice que zonas de Galicia cobre e cobre bastantes, a cesión están en todas as zonas. E o arrendamento tamén. É dicir, que casi todas as explotacións, e esta sí que é unha conclusión, todas as explotacións xestionan terras en todas as variantes estudadas: integración familiar, cesión e arrendamento. Aunque hai zonas moito máis vinculadas coas lógicas demográficas de cada zona e coa actividade agraria tamén. É o que decía un pouco aquí, que ten que haber oferta, pero tamén ten que haber demanda para que esa movilidade. É moi interesante porque contra tópicos recurrentes que siguen aparecendo día tras día respecto da propiedade, con diseñado, a relación que se establece, a predominancia da cesión do arrendamento é como unha perspectiva que rompe moitos moldes. Ten un montón de potencial. As sesións para mí rompe, o sea, de feito non iba como moi incrédula, sabes, de saber se era unha percepción miña ou se ao final os datos o revelábamos, pero tamén estas inseguridades que nos acompañan era como a ver se a miña metodoloxía non, sabes, a ver se a quen lle preguntei estaba cercado, pero sobre todo o ver ser reforzado despois cos datos do traballo de César foi como, ostra, que as sesións sí que teñen importancia, e aí sí que poñen no centro non só as relacións interpersoais, que era o que comentábamos, sino as lógicas comunitarias, porque sí que están sostidos por esas lógicas. É un mecanismo que se define por eso, precisamente. Entón, se afirmamos que eso está en aumento e que é un mecanismo vixente e real que vai en aumento, é que detrás hai unha realidade que sustenta e é a comunidade, claro. Claro, despois, que é a comunidade e como son as comunidades hoxe, pois, creo que é un gran valeiro, por lo menos para mí. Un comentario máis neste... E que estarei encantada de lervos, se algún tira por mí. Que visión
visión tedes cando vos chega? É que resultoume moi curioso, igual tamén foi sesgado porque se o das ao mellor neste entorno a ler, pois acolle dun xeito diferente. Claro, eu procedo dun ámbito da enxeñería no que utilizar a palabra de comunidade, incluso eu falaba originalmente de mecanismos endóxenos e xeraba moito rechazo, era como, non, eso é falar dunha Galicia pasada e tuve como moitas batallas para poder argumentar e colocar a palabra comunitario. Sí. Pero igual é algo propio tamén de onde procede. Non, eu creo que esa cuestión é tamén polémica neste tipo de ámbitos, non? Haber máis voces é unha cuestión sempre peliaguda. Bueno, xa ten habido un debate, múltiples debates sobre se a comunidade existe ou non, sobre como pensala, sobre se é un invento que se reinventa de cada X anos en momentos de crise ou non. Non sei se queres comentar algo máis sobre esta pedra filosofal, pero eu creo que isto ilustra moito a tensión, porque imagino que haberá lugares ou contextos onde a lógica predominante sexa outra, quizás, onde sexa a lógica máis de coste-beneficio e outros o mercado. Entonces, a propiedade volve ao lugar central para iluminar moito neste sentido. Non sei. Eu tamén sempre, desde a experiencia propia, sorpréndome de encontrarme hoxe, 2019, o valor que aínda en moitos contextos ten a palabra, o trato, a cesión ao veciño que leva todos os prados sin máis, pero seguramente non sei se este é algo que é residual e vai seguir sendo residual hasta a extinción ou non, ou se lle pode dar outra... Bueno, a cesión sempre vai acompañada da palabra precario. Cando se lee, sempre se lee cesión sen precario. E creo que ten esa connotación. Ainda que, bueno, eu tamén na tese diserto moito de en que medida as cesións son algo precario hoxe en día, cando se en verdade o marco de políticas do que falaba aquí que van a penalizar o abandono, igual as cesións son un mecanismo, non digo de revalorización, pero sí de evitar custes. É dicir, se tú como propietario te tens que facer cargo da xestión da tua parcela, pois en vez de incurrir neses custes dices, ostras, que máis levo o veciño e polo menos non caigo nos gastos de ter que desbrozala, igual ter que vallala porque non entre o xabaril no miño do veciño. Ao final é precario, bueno, igual empeza a ter outras connotacións incluso en termos económicos, de dicir, vale, cedo as terras, non as cedo, porque o contravalor que hai é evitarme eses custes de xestión. Non cesión sen precario. Sí, non o sei. Sí, que ao final o precario tamén depende da nosa vida. Sí. Bueno, algunha última cuestión, senón xa descansamos. Nada máis? Pois agradecemos moito. Graciñas a vos por líderes e por apurar como estas disertacións que nos acompañan moitas veces interiormente. Así que, graciñas.